A Deputación de Pontevedra amplía as medidas anti-Covid no Centro Príncipe Felipe. A situación epidemiolóxica obriga a institución provincial a tomar novas restricións. A primeira, a ampliación do período de cuarentenas, que pasa dos 10 días actuais aos 14. Por outra banda, nos próximos 15 días prohibiránse as saídas dos menores que se atopan en situación residencial. Tiñamos moi restringidas as saídas das nenas e dos nenos que están en situación de residencial e saían unha única vez a semana. Agora vamos a tomar a decisión, como cando estábamos en confinamento total, de que nas dúas próximas semanas pois queden no Príncipe Felipe, polo tanto non haxa saídas. Ademais, a Deputación de Pontevedra fai unha petición ao Sergas. A institución provincial solicita que se realice un cribado masivo entre os usuarios e o persoal e pide tamén que se lle dé a prioridade aos centros de menores na próxima programación de vacinación. Imos plantexarlles a posibilidade de que nesa programación de vacunación pois os centros de menores tamén se consideren prioritarios porque son poboación vulnerable, non? É dicir, esas nenas e nenos, pois cando saen, están en entornos máis complexos que a maioría da sociedade, polo tanto, teñen máis posibilidades, non?, de que se poidan producir contagios e, polo tanto, tamén as traballadoras e traballadores que traballan non no Príncipe Felipe, en todos os centros de menores, pois tamén teñen máis posibilidades de contagio que a maioría. Por lo tanto, yo vamos a plantexar como unha posibilidade. Co obxectivo de garantir a máxima seguridade entre todo o persoal da Deputación, o Goberno provincial decidiu volver a impulsar o traballo en remoto. Ademais, a partir de agora, os plenos, as comisións informativas e as xuntas de Goberno realizaranse de novo de forma telemática.